Pois neste punto incorporamos outra novidade para este Bos Días que iniciábamos o pasado luns. Se os martes teremos faladoiro de xornalistas, os venres como hoxe, a quenda é para un faladoiro de políticos. Por iso acompáñanos polo Partido Popular Antonio Rodríguez Miranda, moi bons días. Hola, que tal? Bo día. Polo Partido Socialista Abel Losada, moi bons días tamén. Hola, bons días. E polo Bloque Nacionalista Galego Ana Pontón, moi bons días tamén. Moitas grazas aos tres por estar aquí con nos. A primeira cuestión ligada á actualidade, pois o máis inmediato é esa convocatoria de manifestación dos mestres aquí en Galicia, tamén en outras comunidades. Comezo por vostede, señor Rodríguez Miranda, que opinión lle merece que os mestres saían á rúa na xornada de hoxe? Pois mire vostede, nos confiamos plenamente na responsabilidade dos mestres e sabemos que se lle está pedindo un esforzo nun momento de dificultade que quen ten un empleo fixo pois lóxicamente debe estar de alguna maneira disposto tamén a sacrificarse como tanta xente que hoxe non pode disfrutar dun emprego. Pedimos un esforzo e creemos que é razoable porque simplemente lle pedimos que dediquen dentro da súa xornada máis tempo a actividade docente, pero sin aumentar para nada a súa xornada de traballo. Siguen as 37 horas e media, que certamente mesmo é inferior seguramente a media das horas que traballa cualquier traballador en Galicia ou en calquer parte. Por lo tanto, eu creo que os profesores hasta ahora teñen sido responsables, eu confío que vayan a ser, e creo que as organizacións sindicales que realmente son quen convocan esta manifestación tamén deberían ter ese mismo grado de responsabilidade que ata agora tiveron os profesores. E cal é a visión do Partido Socialista de Galicia sobre esta cuestión? Bueno, nos consideramos que en realidad esta manifestación convocada polos sindicatos do ensino vai máis alá da cuestión estrictamente puntual da duración da xornada laboral ou das clases, vai en defensa dunha educación pública de calidade, unha educación pública que se viu recortada nos dous últimos orzamentos en máis de 250 millóns de euros, que está vendo como vai sendo menoscabada, digamos, pola periferia do sistema, que é a maneira de facelo para que se note menos. Empezamos ca gratuidade ou ca desaparición da gratuidade dos libros de texto, continuamos co tema do hipotético copago no transporte escolar e co tema dos comedores. No tema dos comedores tivemos algunha expresión verdadeiramente dramática de que quen pola coyuntura económica non pudera pagar esos comedores, os fillos, bueno, pois terían que ir a comer a súa casa e non poderían comer no comedor escolar. Por lo tanto, insisto, eu creo que vai máis alá da cuestión cuantitativa de 2 horas máis ou menos de clase, sabendo que en realidad isto que está supoñendo este aumento da dedicación lectiva é unha reducción do número de mestres. E iso é tamén, e iso está estudiado e así, disminúe a calidade xeral do ensino. Creo que é moi importante o papel da educación nunha doble vertente. Primeiro, como elemento de crecemento económico, e segundo, como elemento de, digamos, a dimensión social que supón unha educación pública, universal e gratuita que permite superar as desigualdades. E, desde logo, o Partido Socialista de Galicia vai a defendelo radicalmente. Cal é a visión do BNG sobre esta cuestión? Ben, eu creo que o Partido Popular neste caso se está equivocando tanto nas formas como no fondo. Paréceme que cando todos os sindicatos do ensino están rexeitando esta medida, o mínimo que se lle podería pedir a un goberno era que escoitara e que tivera disposición a rectificar. E equivócase nas formas porque o que non pode un goberno que di, como aseguran decir estes, que creen no diálogo social, logo é romper os acordos que eran froito de negociacións entre os representantes sindicais e a propia administración de maneira unilateral sin ningún tipo de acordo, e creo que logo tamén é comprensible que aquelas persoas que están no ámbito do ensino público estén vendo con moita preocupación como evolucionou nestes 2 anos a calidade do ensino público. Creo que o problema de fondo é que estamos asistindo a un desmantelamento claro do que é o ensino público, que nos creemos que é un elemento básico para a igualdade entre as persoas, para a cohesión social, e o que estamos vendo nestes 2 anos é como se recortan fondos para o ensino público mentres o ensino concertado se está privilexiando. Hoxe mesmo podíamos ver unha denuncia que fai a CIGA en relación a como se lle están dando cartos ao ensino público para que contrate personal que non ten, para o ensino privado, para que contrate personal que non hai no ensino público, e polo tanto o que hai detrás desta reforma é unha degradación da calidade do ensino público. Eu creo que desde logo
a aula, a ensinanza pública o que necesita son máis recursos, hai que facer máis apoio ao personal, necesítase xente que atenda as bibliotecas, necesítase que o profesorado este formado, e me parece que o que hai detrás desta de reivindicación sindical e que compartimos desde o Bloque Nacionalista Galego é que neste momento estáse poñendo en cuestión o ensino público, querese ir cara a unha degradación, porque no fondo o Partido Popular o que entende é que iso debe ir desaparecendo e o que está é privilexiando o ensino privado. Sí, quería pedir a usted, por favor, que sexamos breves na exposición dos temas, porque queríamos tratar máis e o tempo en televisión é limitado. Pero, mentre falaba, a señora Ana Pontón, vostede daba a cabeza. Evidentemente, porque hai postulados que son un tanto demagógicos e, sobre todo, que non son reales. Primeiro, é curioso que agora se faga unha folga do profesorado lamentando a baixada na calidade docente, etc. Os profesores viron mermado o seu soldo, eses mesmos sindicatos que hoxe convocan unha folga, naquelas, pois non convocaron ninguna folga. E, sin embargo, o profesorado realmente veu limitado os seus dereitos. É curioso, non? Podes interrompir. Non é certo tampouco que haxe disminución do profesorado. Non é un problema estrictamente laboral. Se me permiten, eu escoiteinos estoicamente. Vais a contratar o mesmo número de interinos, mesmos máis dos que se contrataron no curso pasado, exactamente igual. E se non se cubren máis plazas de profesorado, por exemplo, de xubilacións, é porque o goberno do Estado impón un límite de non poder cubrir máis do 20% das plazas. Norma básica para todo o Estado. Bueno, decir que baixa a calidade de educación cando este goberno consigue reducir o fracaso escolar na mesma porcentaxe que o incrementou na época do goberno bipartito, eu creo que é todo o contrario. E tamén é completamente falso que se aposte pola concertada cando agora, precisamente durante este goberno, baixou un número de unidades de concertadas que se subiran máis de 40 unidades durante o goberno anterior. Por lo tanto, eu creo que non se lle pode decir aos pais que se os profesores teñen 4 horas lectivas máis cada semana, iso é baixar a calidade docente, porque hai máis horas de dedicación precisamente aos seus fillos, para atendelos cando chegan ao colexio ou para atendelos nas diferentes circunstancias puntuales e persoales que se poidan producir. Eu creo que hai un feito que pode negar aquí o Partido Popular, pero que isto recoñeceu o propio Conselleiro de Educación, e é que no curso anterior se recortaron 500 profesores, que neste ano se produciron 1000 xubilacións e que hai unha oposición na que realmente só se cubren, quero recordar, sobre 200 prazas. E decir que eso non infire na calidade educativa é unha gran mentira, porque todos sabemos que aulas masificadas é igual a que a atención sexa menor, e aquí está se indo ao máximo. É falso aulas masificadas, é falso. Está se indo ao máximo de número de alumnos por aula, e iso quere decir... Sabe cual é o ratio alumno-profesor? Por favor, eu creo que deberías deixar falar cando tú pides, non, que se che deixe falar e os demás te deixamos falar. Entón, o problema é que aquí se está reducindo profesorado, se está reducindo calidade educativa, porque o profesorado non é só unha cuestión de cantas horas está na clase, sino que tempo ten para preparar as clases, que tempo ten para tutorías, e todos e todas sabemos que, por exemplo, en ámbitos moi específicos, que son todo aquilo que ten que ver coa aquelas persoas que teñen necesidades específicas, no ano pasado e neste curso, para persoas que necesitaban, por exemplo, os AELs, que necesitaban personal de apoio, se están cometendo un recortes que o único que inciden é que aquelas persoas que están máis desfavorecidas van a ter menos apoio na escola pública. E sabes tamén que Galiza era o territorio de todo o Estado español que tiña a volta ao cole máis barata, e desde que chegou o Partido Popular ese rato tamén cambiou. Por lo tanto, nos parecenos que decir que eso non está pasando é darlle a volta a realidade. Bueno, eu creo que Antonio está sendo máis papista co Papa, é dicir, o propio conselleiro recoñeceu que se estaban recortando o número de profesores. E recortar o número de profesores significa reducir a calidade docente, porque os profesores, e ademais sei que o mellor non vou dicir que haxa corporativismo, que non o hai, pero fan algo máis que dar aulas e que estar físicamente na aula. E, polo tanto, o ratio profesor-alumno é un dos indicadores de calidade fundamentais. E se está reducindo, e a prova de que se está reducindo está nos orzamentos, 250 millóns de euros menos. E eu teño o marco xeral que xa dixen, pero quero repetilo. Abaixo a gratuidade dos libros de texto, abaixo o arreglo dos comedores escolares, hipotético copago no transporte escolar e a amenaza de deixar os comedores escolares para aquelas persoas que non podan pagalos. E hai unha cuestión solo como Ourensán, eu creo que, falar de que non se está privilexiando a concertada, si queres falamos do Colexio Maravillas, un colexio no que a propia directora dice non é un colegio para todo el mundo. Eso, me queres dicir que non é apoiar unha escola claramente elitista
e claramente clasista. De que estamos falando? Ao lado está o Benchosei, que seguro que tamén o conoces. Imos deixar aquí este tema para poder introducir outro, porque evidentemente non temos demasiado tempo. E outro dos temas que queríamos traer a este faladoiro é a cuestión do teito de gasto aprobado onte no Consello da Xunta. Comezamos por vostedes, se lle parece, Ana Pontón, que lle parece que a Xunta conseguirá, ou neste caso fixera posible este teito de gasto? Bueno, creo que este é un debate que está claramente distorsionado. Vemos como tanto PP como PSOE están obsesionados coas políticas de déficit cero, con falarnos de falsas austeridades, e presentan como un logro que un goberno gaste pouco. Creo que os gobernos teñen que estar para solucionarlle os problemas a xente. Neste momento que temos, que se está, vemos como no noso país, por exemplo, temos un nivel de destrucción de emprego por riba da media, como se están degradando non só o ensino, sino tamén a propia sanidade, como este goberno non é capaz de enfrentar os problemas que ten Galiza, e polo tanto nos parece que esta é unha medida que non sirve para solucionar a crise económica, que non sirve para solucionar o principal problema que teñen os cidadáns, que é o paro, nin para reactivar a economía de Galiza. Señor Losada, vostedes parece que ben ou mal? Vamos a ver, como figura xeral parecenos ben. Eu quero dicirlle a señora Pontón que o Partido Socialista nunca defendeu o déficit cero. Home, pois levádelo á Constitución. Non, a Constitución levamos un teito de déficit estructural, que eso non é déficit cero. Eu creo que convén aquilatar os términos, porque senón, de maneira interesada, Ana, se introduce... Constitucionalizades unha política neoliberal. Pero non déficit cero. Bueno, política liberal, neoliberal, é un criterio opinado, e eso podo aceptalo. En todo caso, o que non acepto é o déficit cero, porque é falso. Por lo tanto, como é falso, pois non o acepto. Hai un déficit estructural soportable. E, por certo, os gobernos efectivamente están para solucionar os problemas da xente. Pero para solucionar os problemas da xente é necesario pagar. E para pagar hai que ter fondos. E é algo moi sinxelo, eu creo que todo o mundo o entende en términos de economía doméstica. Do volumen de fondos disponibles por un goberno, canto máis vaya a pagar a débeda, menos queda para facer outras cousas. A esquerda decimos que para facer políticas sociales, pero desde logo intentando minorar o que se necesita para pagar a débeda. E logo, en relación, un segundo solo, en relación ao teito de gasto, efectivamente, nos parecenos ben que haxe un teito de gasto. Non estudiamos aínda con detalle o que é o documento aprobado onte no Consello da Xunta. Nos pedimos que aumenten os ingresos, porque creemos que a política fiscal deste goberno é unha política errónea. Ten 15 segundos. Sí, e intentaremos, desde logo, que nesa reforma fiscal da Xunta de Galicia, bueno, pois se prime impostos a aquelas persoas que teñen máis ingresos. Señor Rodríguez Miranda, en 1 minuto e medio, por favor. Moi ben, pois mire, para nós é un orgullo, en primeiro lugar, ser a primeira comunidade autónoma que fixa precisamente ese teito de gasto na línea que agora todo o mundo xa está convencido no ámbito nacional, mesmo o goberno do Estado, que efectivamente hai que facelo, para respetar unha premisa fundamental que cada unha a súa casa coñece perfectamente e as familias saben, e é que non se pode gastar máis do que se ten, e como moito, se algo ten deudas, tes que facelo dentro dunhos límites moi razonables para logo poder afrontar esas deudas. En segundo lugar, é que Galicia toma esta medida por absoluta convicción, non por obligación. Nadie lle impuxo esta obriga. No ámbito da administración do Estado, agora reformamos a Constitución e de alguna maneira vímonos obligado por as circunstancias que tiñamos que trasladar unha credibilidade como país a nivel internacional. Aquí en Galicia facémolo porque creemos que é necesario facelo, estamos comprometidos con esta línea de austeridade desde que este goberno chegou. Bueno, iso posibilita que? Bueno, pois que Galicia neste momento, despois de 2 anos de aplicar políticas de austeridade, realmente teñan os orzamentos que non teñen que seguirse vendo reducido, teñan os orzamentos que permiten manteñer o investimento cando noutras comunidades autónomas se están facendo recortes drásticos, e remato, e permitimos garantir a sanidade, a educación, os servicios sociales, incluso ratios de profesor de un profesor cada 10 alumnos. Iso non é masificación. Temos que deixalo aquí. Moitas gracias aos tres por vir, e xa ir vou avisando que o venres que ven non lles vou deixar falar tanto. Tomamos nota.